Penúltimo debate electoral aquí en Canal Rías Baixas. Esta é a noite do Concello de Vilagarcía. Xa temos aquí no plató do Contrastes o candidato do Partido Socialista, a candidata do Partido Popular, o candidato do BNG, o candidato de Esquerda Unida e a candidata de Podemos, Marea da Vila. De contado, Contrastes Vilagarcía en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? Moi boa noite. Esta é a noite do Concello de Vilagarcía de Arousa aquí en Canal Rías Baixas. Vostedes tamén dende a casa poden participar a través das redes sociais empregando o cancelo Contrastes Vilagarcía. Agora, con o noso compañeiro Juanma Lorenzo, repasamos o panorama político do Concello de Vilagarcía. O Concello de Vilagarcía ten unha superficie de 47 km². O municipio gañou poboación, situándose nestes momentos nos 37.897 habitantes. Trátase da terceira cidade da provincia de Pontevedra e a novena de Galicia. No 2019, o PSDG fíxose coa maioría absoluta. Os socialistas pasaron de 8 a 12 concelleiros. Contaron co apoio de 8.642 veciños. O Partido Popular caeu ata os 5 edís, 2 menos dos que tiña. 4.170 electores apostaron por esta papeleta. O BNG quedou cun único representante, sumou ao seu favor 1.436 votos. 1.217 vilagarciáns escolleron a papeleta de Vilagarcía en Común que se fixo cunha acta. Tamén logrou un edil, Marea da Vila, coa confianza de 1.130 electores. Por último, acadou tamén representación Ciudadanos, neste caso grazas a 922 papeletas. A participación mantívose no 60%. Alberto Varela é o alcalde de Vilagarcía dende 2015. Neste 2023 repite como candidato do Partido Socialista. No PP houbo renovación. A súa candidata é agora Ana Granja. Tamén novidades no BNG, coa elección de Xavier Rodríguez como seu número 1. Podemos Marea da Vila sitúa como alcaldable a María de Lao Fernández. Pola súa banda, Juan Fajardo é o novo candidato de Esquerda Unida Vilagarcía en Común. Ademais, Vox tamén presenta lista en Vilagarcía. Está encabezada por Marcos Rodríguez. Pois así están as cousas por Vilagarcía. Agora saudamos e escoitamos as primeiras mensaxes dos candidatos que participan neste debate. En primeiro lugar, o candidato á reelección polo Partido Socialista, Alberto Varela. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Pois boas noites e moitas gracias por invitarnos para poder contrastar programas e ideas. Foron 4 anos difíciles na que este goberno municipal tocoulle xestionar unha pandemia, pero Vilagarcía saiu reforzada. Temos un modelo de cidade moi recoñecido, os datos económicos amosan que Vilagarcía está forte e que ademais se conseguiron demandas históricas para a nosa cidade, como pode ser a ese centro de saúde que tanto defendemos os socialistas, como tamén, por exemplo, a conexión da alta velocidade. Así que o que pedimos é a confianza para seguir traballando, para que Vilagarcía siga progresando e teñamos unha cidade cada vez da que nos sintamos máis orgullosos. Gracias, señor Varela. Minuto inicial para a candidata do Partido Popular, Ana Granja. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Hola. Bueno, muchos ya me conocéis, pero para los que no me conozcáis, que sepáis que soy Ana Granja, que soy la candidata del Partido Popular a la alcaldía de Vilagarcía. Si algo he podido comprobar en esta campaña es que el señor Varela y su equipo viven totalmente alejados de la ciudadanía y para eso también de la realidad. Cualquier persona que vive en el rural tiene el mismo sentimiento, da igual de la parroquia que sea. Se sienten olvidados, se sienten abandonados, saben que no se ha hecho nada por ellos en estos últimos 8 años y que además van a hablar con él, no se les recibe, no se les contesta. Señor Varela, las parroquias desde luego tienen claro que el abandono que han sufrido en estos 8 años no se ha podido solucionar en estos 14 días de campaña, no se les engaña ya más. Mi proyecto es precisamente todo lo contrario, escuchar las demandas, devolverle a las parroquias el lugar que se merece, porque todos pagamos los mismos impuestos, todos merecemos los mismos servicios. Gracias, señora Granja. Imos con minuto inicial do candidato do BNG, Xavier Rodríguez. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Boas noites, son Xavier Rodríguez, candidato do BNG. Un Vilagarcía máis que chegou aquí hai 32 anos a esta fermosa vila. En estes anos experimentamos grandes cambios que con todo non chegaron a todas as persoas e lugares do municipio. Nestas eleccións quero devolverlle a Vilagarcía o que Vilagarcía me ten dado e que realmente merece.
E honestamente, creo que iso ven da man do modelo do BNG que temos para os concellos do país, un modelo que triunfa ali onde se implanta. Ese é o modelo da transparencia, da boa xestión dos cartos que son de todos e tamén do aproveitamento das capacidades e recursos que hai en cada concello para sacar o mellor de sí mismo, crear riqueza e benestar. Un modelo para mellorar a vida das persoas, garantíndonos servizos esenciais e aspectos de acceso á cultura e ao lecer en espacios humanos e accesibles ás persoas. En definitiva, facer unha política que nos faga sentir orgullosos de vivir nunha Vilagarcía na que todos cabemos, todos sumamos e todos contamos. Grazas, señor Rodríguez. Minuto inicial, pro candidato de Esquerda Unida, Juan Fajardo. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Moi boa noite a todos e a todas. Hoxe vamos a tratar de desmontar unha mentira. Debaixo das calpas de asfalto, de cemento, de fontes que non sirven para nada, Vilagarcía ten moitos problemas. Problemas que o equipo de Alberto Varela e o goberno do Partido Socialista non é capaz de atender, quizáis porque lle son alleos. É difícil atender os problemas que ten a xente, por exemplo, para o incremento dos prezos da compra, o acceso a vivenda, a falta de emprego, cando na túa casa ingresanse 85.500 euros públicos todos os anos. Vilagarcía ten problemas que deben ser prioritarios. Non se van a solucionar debaixo, insisto, da urbanización do centro, porque en Vilagarcía levamos por lo menos 10 anos sin que se instale unha nova empresa. Levamos 10 anos sin unha nova plaza en centros de día ou centros de residencias públicas. Necesitamos, por lo tanto, unha Vilagarcía que se ocupe do primeiro, do emprego, das persoas maiores, dos mozos e do acceso a vivenda. 10 anos sin unha sola vivenda pública en Vilagarcía. Esos son os obxectivos que vai a plantear a Esquerda Unida. Xa basta de falar de cemento, falemos das persoas, falemos da xente, falemos do que importa. Grazas, señor Fajardo. Completamos esta primeira rolda de intervencións coa candidata de Podemos Marea da Vila, María de Lao Fernández. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Hola, boa noite a todos e a todas. Eu chamome María de Lao, son nai, son mestra no Colexio de Rubiáns e son veciña de Cornazo. Preséntome como candidata a alcaldía de Vilagarcía porque, como veciña, son consciente da importancia da política municipal, de como afecta as nosas vidas. Acabades de escoitar ao candidato do Partido Socialista decir que fixo moitas cousas, pero a pregunta é se antes de facelas falou con vos. Podo dicirvos que conmigo non. E coido que, como veciños e veciñas de Vilagarcía, temos opinión, necesidades e ideas da vila que queremos. Durante este debate vamos a escoitar falar de grandes propostas, vamos a volver a escoitar ao candidato do Partido Socialista decir grandes cifras de todos os investimentos que se fixeron ao longo destes 4 anos. Pero vos que estades nas vosas casas, credes que esos investimentos nos deixan unha Vilagarcía mellor? Se algo me ensinastes durante estes 4 anos é que os veciños e as veciñas queremos que se nos escoite e que se atendan as cousas verdadeiramente importantes, o sinxelo. Eso é o que vou a defender hoxe, que podemos facer as cousas de outro xeito. Grazas, señora Fernández. Bueno, pois xa escoitamos os 5 candidatos aquí presentes, así que agora comezamos a debater, en primeiro lugar, falando de infraestructuras, urbanismo, dotación de servizos públicos e tamén a atención rural. En primeiro lugar, co candidato do Partido Socialista, se lle parece, comezamos facendo un balance en todas estas cuestións do que pasou en Vilagarcía nestes últimos 4 anos. Pois, evidentemente, en materia de modelo de cidade, pois creo que todo o mundo coñece o modelo que levan implantado os socialistas en Vilagarcía, non xa este goberno municipal, sino os anteriores alcaldes do Partido Socialista, porque isto non comezou agora. Frente ao momento no que o Partido Popular pois recollía enquisas cando se peatonalizou o Rei da Viña para que non se levase a cabo, non sei se agora lle preguntarían os comerciantes se non queren esa peatonalización, pero un modelo de cidade moi claro que donde antes había asfalto de coches, agora hai rapaces, nenos e nenas xogando nas rúas, e maiores disfrutando e charlando, non hai máis que pasar polas múltiples plazas que hai en Vilagarcía, como pode ser Plaza de Galicia, Plaza de Independencia, que antes era unha mera rotonda e agora están ali os nenos cando salen do colexio xogando ao fútbol. Se levan humanizados máis de 40.000 metros cuadrados en todas as zonas do noso concello, no centro, en Carril, en Vilaxoán, no Piñeiriño, en moitas zonas de nosa cidade, creado bolsas de aparcamento, porque temos moi claro este modelo que temos que apostar por camiñar, polas bicicletas, os vehículos teñen que ter, por suposto, o seu espacio, e para iso se crearon aparcamentos disuasorios con 1.500 plazas, hai máis plazas de aparcamento ahora máis que nunca. Se acaba de implantar o Vai-Vai, que é un auténtico éxito, na que solamente no primeiro mes, eso que cos problemas iniciais pois xa ten 1.000 usuarios, estamos poñendo en marcha un novo paseo marítimo, estamos poñendo unha cidade para disfrute das persoas e para os veciños e veciñas de Vilar. Fala do modelo de cidade o candidato socialista, a ver que di a candidata popular. Bueno,
Yo, desde luego, todo lo contrario. Nosotros pensamos que desde el 2015 Vilagarcía ha ido perdiendo oportunidades y eso es evidente. Es mucho más incómoda. Todo este modelo de ciudad que nos presumen y nos dicen que están haciendo, lo único que nos está llevando es al caos. Estamos mucho peor en tráfico, mucho peor en aparcamientos, los comercios se resienten, se nota muchísimo porque viene menos gente, o sea, estamos todos acostumbrados a oír que gente que es de Vilagarcía, como es el caso de Vilaxoán o de Cornazo, que somos de Vilagarcía, van a comprar a los pueblos de al lado. Eso antes no pasaba, eso es que ese modelo de ciudad que nos están vendiendo aquí no es así. Y todo parte, además, pues porque tenemos un pensión desde hace 8 años metido en un cajón, algo que se nos vendió como que se iba a solucionar en el primer mandato y seguimos igual. Y sin eso no se puede decir que tenemos un modelo de ciudad. Pois a ver que dio o candidato do BNG. O modelo urbano do BNG é un modelo propio, non é un modelo de corta pega e debe ser un modelo importante porque copiado en moitos lugares, incluso por gobernos que non son afíns ao noso. Non estamos a favor das humanizacións, evidentemente, porque son elementos de cohesión social, son lugares de encontro e onde as persoas son as que contan e se democratizan os espazos. Pero a interpretación que facemos das humanizacións non é a mesma interpretación que fai o Concello. Para nós as humanizacións teñen que estar planificadas, non poden levarse a cabo a golpe de ensaio e erro, a golpe de cando chegan uns fondos da Unión Europea e se utilizan sin ter en conta o futuro da cidade. Temos que darnos de conta de que calquera actuación na cidade, no entramado urbano, no trazado urbano, ten un efecto dominó, un efecto que se contaxia a outros aspectos da cidade, a outros puntos, e, polo tanto, hai que facelo con moito sentido común. Hai que coller o plano da cidade diante e planificar as humanizacións e actuacións de tráfico que se vayan facer con posterioridade. Non ir, como digo, a golpe de ensaio, erro, actuando aquí e alá, sin ton ni son. O que non podemos facer tampouco é un modelo de, di aquí o señor alcalde, de 40.000 metros cuadrados de humanización, eu diría 40.000 metros cuadrados de cemento. Como dicía un compañero, cemento ata chegar ao cementerio. E é que o que se bota en falta son varios miles de metros cuadrados de zona realmente verde. Pois se parece, damos tamén a palabra a Juan Fajardo. Bueno, despois de escutar a Alberto Varela, creo que hai dúas Vilagarcías. A de Alberto Varela, que se circunscribe ao centro, a Plaza de Galicia, e ao entorno da Plaza de Galicia, e o resto de Vilagarcía. Alberto Varela conseguiu dúas Vilagarcías, o centro e o rural. Cando falamos de humanizar, habría que falar que estamos humanizando o casco urbano e o centro de Vilagarcía e deshumanizando as parroquias. Hoxe, as circunvalacións pasan por Trabanca, pasan pola Torre, pasan pola Laxe. E as persoas que antes podían camiñar por rural, hoxe non poden. Camiñan máis seguras por Rei da Viña que poden camiñar por Trabanca ou por Cornazo. Todo por un modelo que está desconexo e que é froito de non saber as necesidades de Vilagarcía. Pero que, ademais, fomos quen de gastarnos 3 millóns de euros de todos e todas en mercar terrenos portuarios que xa eran públicos. Se foran 3 millóns de euros do señor alcalde, seguro que non se hubiera malgastado ese dinheiro. Para qué? Para que continúe exactamente igual. 4 anos despois deste goberno, tivo na súa disposición prácticamente 20 millóns de euros para facer cousas e 20 millóns de euros despois, hoxe Vilagarcía está peor que antes. Pero, dende logo, cando se fala de humanizar, hai que falar de zonas verdes. 40.000 metros cuadrados de humanización, 0 metros cuadrados de zona verde. E iso é unha eiva que ten Vilagarcía. Vilagarcía é unha cidade que pode mellorar e necesita mellorar. Pero, se sigue gobernando Alberto Varela e se sigue gobernando con maioría absoluta, o que vamos a ter é máis piscinas de auga salgada no Porto, máis fontes e menos humanización. E nos queremos unha Vilagarcía que prospere para todos, con un pensión que permita, por exemplo, habilitar espacios para que instalen empresas, que é o que necesita este Concello, empresas e emprego. Podemos, Marea da Vila. Pois dende Podemos Marea da Vila o que temos un modelo para Vilagarcía e o que queremos é unha Vilagarcía para todos e para todas, non unha Vilagarcía que sexa para as persoas, pero tamén coas persoas. En definitiva, é o que levamos por lema, non? Unha Vilagarcía con xeito. Durante estes últimos 4 anos vimos que Vilagarcía foi un auténtico monólogo, e nós o que queremos é que sexa un diálogo, unha conversa coa veciñanza, porque para resolver os problemas da veciñanza, que menos que falar con eles e que eles nos conten cales son os seus problemas. Que foi o que nos pediu a veciñanza durante estes últimos 4 anos? Pois pediunos planificación.
A veciñanza o que quere que cando se fala de mobilidade se planifique e non haxa o problema de facer as cousas, ter que refacelas, volver a desfacelas. Quere unha vila amable. Por exemplo, a xente está de acordo con que se peatonalicen as rúas, pero se estamos quitando os vehículos para poñer obstáculos do mesmo tamaño cos vehículos, pois eso é o que non quere a xente, quere rúas amplas e despois, con moito menos formigón, e máis zonas verdes, máis árbores. Quere mantemento. A xente está farta de cando ten que facer algún tipo de deporte que se convirta nun deporte de risco. Vémolo coas humidades nos pabellóns, vémolo con o céspede no campo do Arosa que se levanta e tamén nos piden cercanía. A xente durante estes 4 anos o que nos di é que quere un concello próximo e nos propoñemos un concello aberto, pero sobre todo un goberno local que este na rúa. Bueno, pois xa están a falar os candidatos de moitos asuntos, por exemplo, do modelo de cidade, desas humanizacións, da necesidade de máis zonas verdes, tamén cuestións relacionadas co pexón. De novo ten a palabra o candidato do PSDG-PSOE. Moitas gracias. Eu si escoito máis ou menos me esperaba isto, porque o que le van pasando nos outros nos anteriores 4 anos, si escoito falar aos grupos da oposición, pois non sei como sigue vindo xente a nosa cidade, porque falando tan mal de Vilagarcía nestes últimos tempos, pois dende logo non dan unha imaxe que non se corresponde ao que pensamos os vilagarciáns e o que amosan os datos. É dicir, aquí acaba de decir nese vídeo que empezou o programa que Vilagarcía seguiu crecendo en poboación, ten máis empresas, non o digo eu, sino os di os propios datos da Xunta de Galicia, hai máis empresas en Vilagarcía, hai menos paro que nunca, hai máis afiliados á Seguridade Social e vamos conseguindo cousas moi importantes para a nosa cidade. Escoitaba a candidata do Partido Popular falar das humanizacións. Eu entendo que non están a favor das humanizacións, por iso lle digo que me recollían en quizás na rúa para que non se realizase, por exemplo, unha das primeiras e máis emblemáticas que foi Rei da Viña. Tampouco estiveron agora a favor, en este bloque que estamos falando de infraestructuras, tampouco estiveron a favor dun novo centro de saúde na Comandancia Marina, que aquí os meus compañeiros me gustaría que lle explicasen aos vilagarciáns cal era a súa postura e por que se puxeron en contra de que Vilagarcía tivera un novo centro de saúde nunha ubicación que defendemos unha maioría dos vilagarciáns e que gracias ao empeño do goberno municipal, de moitos cidadáns e do goberno socialista, pois dende logo agora está máis cerca de ser unha realidade. Pero é unha cidade que sigue progresando en infraestructuras en todos lados, está en construción unha nova biblioteca, van a empezar reformas nos pabillóns deportivos. A maioría das obras máis importantes, que isto tamén é algo, unha teima que ten oposición, a maioría das obras máis importantes destes anos se fixeron nas zonas dos núcleos rurais, como pode ser Camilo José Cela, Paseo de Canelas ou Albergue de Carril, que sigue esperando pola Xunta de Galicia. Ana Granja, cando queira. Bueno, desde luego, no sé si se da cuenta que aquí somos 4 grupos distintos, con una idea completamente distinta, y todos le estamos diciendo lo mismo. Y lo mismo es, no escucha, la gente no lo ve por las parroquias, a usted ni a su equipo, ha hecho obras que nadie ha pedido, obras tan sobredimensionadas que no hay sitio para pasar, obras como el carril bici, que lo único que se ha convertido es en un peligro tanto para el ciclista, como para el conductor, como para el peatón. Todas esas cosas que usted habla de esa ciudad idílica, la realidad no es esa, porque si fuera eso, todo el mundo estaría contento, todo el mundo estaría feliz, y resulta que uno va al mercado y desde las que venden el pescado hasta la gente está furioso, de lo único que te habla es que no puede aparcar, que cada vez les queda más lejos todos, que no va a venir a Vilagarcía. Todo eso es evidente, lo palpa la gente, y no me puede decir con millones y millones, que es verdad, se están metiendo en obras, ya lo digo, faraónicas, y la gente no quiere eso. La gente, usted pregúntele a los del rural, ¿qué quieren? Pues ¿qué quieren? Un banco con respaldo, que les pongan unas bombillas, unas arquetas, todas esas cosas que no se han hecho en 8 años y que ahora son más que evidentes. Eso es lo que está pidiendo la gente, non le está pidiendo gastarse 3 millones de euros en unha piscina. Pois fala, entre outras cousas, deses problemas de mobilidade, de estacionamento na cidade de Vilagarcía, candidata do Partido Popular e quenda do BNG. As humanizacións son para pasear, pero tamén, por suposto, para descansar.
O paradigma de o que non debe ser unha urbanización témolo en Arzobispo Lago, que aínda está por ver cal foi o coste final desta obra, digamos, faraónica. Non podemos permitir que un espazo que debería ser diáfano de encontro das persoas se convirta nunha carreira de obstáculos, de elementos de mobiliario urbano que van en contra do que é a ergonomía, do que é a comodidade das persoas, elementos de un custoso mantemento que se van a variar cada 2x3 e que non ofrecen ningún tipo de solución, mesmo incluso estéticamente son de dubidoso gusto. O verde é o que se fota en falta nesta marea de cemento, verde para a sombra, e todos os científicos nos informan de que as vacas de calor van a ser cada vez maiores e botamos en falta unha cidade na que se poida acubillar a sombra. O verde necesario, os espazos verdes, como nos confirmaron os tempos de confinamento, son inmensamente necesarios para as persoas e tienen que ser elementos verdes de proximidade. Falaba o señor Alberto Varela do Bike. Hai que dicir que Bike foi unha iniciativa do BNG cando tivo a oportunidade de formar parte dun goberno municipal. Apoiamos o Bike e non solamente o apoiamos, sino que queremos que se faga extenso a outros lugares do municipio, outras parroquias que tamén o pagan este servizo e entenden que é necesario para elas. Esquerda Unida. Bueno, a verdade é que os datos matan o relato. Vilagarcía non converse, non crece, está por debaixo de cidades da contorna. Vou por encima da mesa algún dato que creo que esquece Alberto Varela. Cando fala de emprego, hai que recordarlle que somos a única vila da contorna de toda a comarca que ten menos emprego hoxe que antes da crise de 2009. No 2009 en Vilagarcía había 12.000 empregos, hoxe hai apenas 11.000. No último, no, é un dato do INE, que pode vostede comprar cando quera, pero non fai falta que vai ao último trimestre. No último trimestre se creou na comarca emprego, en Meaño se creou un 3,9% de emprego, no Grolo un 5,9%, en Ribadumia un 2,7%, en Vilagarcía un 0,10%. Non conversemos na creación de emprego, estamos por debaixo, pero vamos máis alá. Vilagarcía é a mellor cidade do mundo, é o sitio onde eu quero vivir e quero que viva a miña familia, pero somos a oitava cidade de Galicia e a número 20 en Produto Interior Bruto. Non, son os datos do INE e pode vostede revisalo cando queira, non ten máis que ir á página do INE e revisalo. Lle vou a dar o dato, o Produto Interior Bruto por persoa en Vilagarcía son 10.400 euros, claro, o das súas casas son 85.000 e por eso non é capaz de entender esta realidade. Pero se vamos máis alá, a realidade é que Vilagarcía hoxe necesita un urbanismo e unha velocidade que permita non só vivir, sino traballar. E cando fala dos seus éxitos, debería de falar que son as mesmas promesas de fai 4 anos e fai 8 anos. Porque seguimos esperando o Centro de Saúde, tanto que a calexado ni siquiera está comezado, pero falo de todas as obras que non son capaces de acabar. Por exemplo, o que está pasando no Cabadelo. Vostedes presentan obras que despois non se poden realizar porque non se fixo análisis de esa estructura aguantaría o que promete encima do Cabadelo, ou a biblioteca que tiña que entregarse o mes pasado e seguimos esperando que se acabe. E iso son cuestións que vostedes teñen encima da mesa. Por qué? Porque este goberno ten un problema de traballar e non son capaces ni siquiera de presionar para que as empresas fagan o que se lles comprometen a facer. E en Vilagarcía temos un problema de un goberno que non traballa e non fiscaliza as obras que se fan. De emprego falaremos dentro duns minutiños aquí neste debate. Agora Podemos, María Dávila. Pois un dos grandes problemas que destes últimos 4 anos foron a falta de planificación e a improvisación. De feito, vemos cando falamos de mobilidade, non? Estamos aínda sen publicar o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, que tiña que estar publicado en decembro, pero, bueno, aínda que se publicara en decembro, foi un plan de mobilidade que se empezou a traballar despois de que se fixeran todas as actuacións en materia de mobilidade en Vilagarcía. Entón, esa é unha das mostras, non, da falta de planificación do goberno do Partido Socialista destes últimos anos. Outro exemplo, pois acaba de decir o candidato de Esquerda Unida, non? O skate park. Outro día saleu en prensa que comezaban as obras do skate park ao día seguinte, cando non se poden facer esas obras porque non hai un estudio que non houve un estudo previo no que se amosaría que esas obras non se poden facer pola estructura do teito do aparcamento do Cabadelo, non? Despois, nós concordamos co modelo da penalización, por suposto, pero non concordamos co modelo da penalización de como se está facendo. E decíao antes, non? Nós propoñemos unha penalización pois para os peóns, non sacar vehículos para meter obstáculos. E despois, moito fala de quitamos asfalto, claro, pero se quitamos asfalto estamos metendo formigón, estamos no mesmo. Queremos zonas verdes. A día de hoxe temos que introducir nas obras que fai o Concello a perspectiva do cambio climático, é moi importante. E é moi importante zonas verdes, pero non calquer tipo de zona verde. Zona verde arborada, que dé sombra. Alberto, eu rétolle a que tome a sombra na Praza de Galicia, por exemplo.
é imposible tomar a sombra na Praza de Galicia. Bueno, pois ainda temos tempo para unha rolda máis para falar destes asuntos que nos están a ocupar nestes primeiros minutos deste debate de Vilagarcía. Tamén podemos falar de proxectos que teñan en mente os candidatos e candidatas aquí presentes para os vindeiros 4 anos, tamén de medidas a prol das distintas parroquias e dos distintos núcleos que compoñen o Concello de Vilagarcía. Ten a palabra Alberto Varela. Ben, eu creo que vai a suceder ao longo de todo o debate, primeiro pois con datos que non son certos, despois con descalificacións, que eso levamos acostumados os últimos 4 anos, de unha maneira de hacer política pois que non comparte unha maioría dos vilagarciáns, tamén algúns de falta de se lle nota de experiencia na xestión, nunca tiveron responsabilidade de xestionar, de logo nos estamos. É unha evidencia, por moito que se negue, por moito que falen mal da súa cidade, que é unha cidade en crecemento, que é unha cidade na que, repito, non é dicir, isto non está obxectivo, é dicir, hai máis xente nas rúas, hai máis xente disfrutando, hai máis xente gracias tamén, por exemplo, pola consecución ou la renovación do noso paseo marítimo na praia, hai máis xente disfrutando do paseo de Canelas, hai máis xente disfrutando da nosa vía verde. Podería haber moita máis xente disfrutando os peregrinos, por exemplo, se a Xunta de Galicia puxera unhas simples mobles, unhas camas nun albergue que leva meses terminado, se nos urxía que acabaran as obras unha vez que están rematadas, parece ser que o que non queren é que abra ese albergue, porque o único que teñen que poñer son camas e un microondas, e parece que lle custa moito a Xunta de Galicia investir na nosa cidade. Unha cidade en crecemento, unha cidade, por certo, o mellor dato da afiliación á Seguridade Social, outro día despois do debate saiu nun medio de comunicación, compruebo os datos, señor Fajardo, en Vilagarcía hoxe hai máis de 13.600 afiliados á Seguridade Social. O mellor dato dos últimos 20 anos, así que, por favor, revise os seus datos e non sigan falando mal todos vos da súa cidade, porque, dende logo, non lle están facendo un favor á cidade e ao comercio da cidade. Partido Popular. Empiezo diciendo, nosotros no estamos hablando mal de la ciudad, estamos hablando mal de usted y de su trabajo en 8 años. Es de lo que estamos hablando, de usted y de su equipo. Eso es lo que estamos haciendo. No quería entrar en el tema del carril, pero bueno, lo quiero decir que cómo usted puede meterse con la Xunta cuando una obra que era, el albergue, era para el 19, la terminaron después de muchos plazos y demás, tenían que haberla terminado en julio del 22 y justificada en agosto del 22. Y estaban los obreros trabajando en octubre, a finales de octubre del 22. No sé si está justificada, porque eso aún no lo vimos, pero desde luego, ¿cómo pueden ahora andar diciendo la Xunta no quiere si ustedes no han sido capaces de ejecutar esa obra ni en 3 años? Eso, lo primero. Segundo, nosotros proponemos un plan de tráfico para agilizar el tráfico. No podemos dejar que Vilagarcía, el tráfico cada vez sea peor. Hay que hacer algo, pero ya. Y eso ustedes no lo contemplan, porque creo que desde que empezaron llevan, no sé si 3 planes de tráfico. Debe de ser que se lo están encargando a gente que es de Vigo o gente que es de fuera, que no conoce Vilagarcía y las formas de circular. Entonces me parece que, bueno, pues que tienen que hacer algo más que lo que están haciendo. Xavier Rodríguez. Ben, no rural que estamos visitando estes días fanse moitas bromas en torno aos kilómetros de fío de desbrozadora que se levan gastado nos últimos 15 días. Casi agradecen que haxa eleccións cada pouco tempo. E é que cando se inviste no centro da vila, prácticamente na súa totalidade, sin contraprestación para os miles de persoas, de habitantes do concello que viven no rural, existe unha dobre discriminación. Por un lado entenden que no centro da vila se levan a cabo actuacións das que non disfrutan porque non teñen unha mobilidade sostible e axeitada para desplazarse dos seus lugares de habitación cotidiana e o centro da vila. Falta un transporte que os leva hasta ali, un transporte colectivo e sostible. E, por outro lado, entenden que tamén pagan impostos, pero que non son partícipes das actuacións do Concello. Por lo tanto, os habitantes do rural demandan servizos dignos como calquera outro cidadán de Vilagarcía. É dicir, demandan alcantarillado, demandan alumeado, demandan que se lles arranxen os problemas de regulación de pluviais, demandan ter servizos axitados e que o Concello se achega a eles porque son os grandes ignorados e ninguneados polo Concello.
Concello se ten que achegar, ten que establecer unha oficina móvil que fale cos cidadáns, que lles axude a resolver trámites e que as concellerías e concelleiros se comprometan a vir a escoitar as parroquias as demandas da xente e as súas necesidades. Descentralización, ademais, que pasa tamén polos actos culturais, para que sexan partícipes de todos eles en calquera festividade local. Juan Fajardo. Bueno, a verdade é que ter 7 concelleiros liberados que non costan 1 millón de euros para ni siquiera ser capaces de comprobar ben os datos do INE, pois dá algo de pena. Ter un goberno que é incapaz de entender que o problema de Vilagarcía non é se funciona ou non o albergue. Ese non é o grande problema de Vilagarcía. O problema de Vilagarcía é que hoxe a nosa xuventude, os nosos mozos, non teñen o futuro Vilagarcía garantizado e teñen que buscarse emprego fora de Vilagarcía. Nos últimos 10 anos, ningunha sola nova empresa de certa entidade se ten instalado no noso concello. E iso é pola inacción e a falta de traballo neste ámbito do señor Alberto Varela. É tanto así que ele recoñece o seu desastre que tivo que esperar a campaña para decir que iba a facer con Zona Franca o que non se fixo ata agora no polígono industrial. Pero é unha promesa máis de campaña, como todas as anteriores, porque unha vez máis, se calquera de vos pode coller o folleto electoral do Partido Socialista, volven a prometer o que prometeron fai 4 anos e seguimos esperando. Claro, sacar peito dicindo aquí que o que se conseguiu neste de Vilagarcía é o paseo marítimo, unha remodelación do paseo marítimo que é o hacendado dos paseos marítimos. Un paseo marítimo feito unha vez de cemento, sin unha sola sombra, sin erradicar o cadillo da playa, cun problema de vertidos na propia playa e eliminando espacios tan senlleiros como era o mirador que tiña esa playa. Por certo, un paseo marítimo onde se colocou o paseo marítimo e se volveron a colocar as bellas farolas que xa existían. Por tanto, cando estamos falando de cousas hai que falar do que importa. E o que importa non é o cemento. Debaixo do cemento hai persoas que o pasan moi mal e en Vilagarcía hoxe hai un problema enorme de empregabilidade, a pesar do que diga o señor Varela, porque temos menos emprego que antes da crise de 2009. A ver, Alberto, eu cando falo de Vilagarcía non falo de Vilagarcía porque sexa o que vexo eu. Eu falo de Vilagarcía polo que vexo eu, pero tamén polo que me transmiten. Entonces, cando dis que estamos falando mal de Vilagarcía, non somos nós os que falamos mal de Vilagarcía. É a xente de Vilagarcía a que pon na mesa os problemas que ten Vilagarcía. E un dos grandes problemas é o mantemento. Hoxe mesmo, pasadas por a Plaza de Galicia e por Arcebispo Lago e as fontes estaban cheas de plásticos, de... Eu entendo que estamos en festas, vale, pero que esas cousas van a pasar. E vamos a ter que invertir non, vamos a ter que gastar horas de mantemento limpando as fontes, mentres os operarios do Concello poderían estar invertindo esas horas de mantemento atendendo ao rural. Nos, dende Podemos Marea da Vila, propoñemos un plan de atención ao rural. Propoñemos facer visitas periódicas ao rural, ás diferentes parroquias, reunirnos cos veciños, reunirnos coas veciñas, que nos transmitan as súas necesidades, que é o que precisan, facer unha lista de prioridades e ir atendendo esas necesidades según as prioridades de cada unha dos barrios e das parroquias. E iso que nos está facendo. Decía ao principio, queremos un goberno que saia á rúa e que escoite aos veciños e as veciñas. Ben, non só hai problemas de mantemento no rural. Vemos as instalacións deportivas. A situación e o estado das instalacións deportivas é pésimo. De feito, a pista de atletismo do Manuel Jiménez perdeu a súa homologación precisamente porque non está en condicións. Bueno, pois, de contado, imos falar de economía e de emprego, que vexo que os candidatos teñen ganas de tratar eses asuntos. Vai ser, iso sí, logo da publicidade. Pois aquí continuamos neste Contrastes Vilagarcía, aquí en Canal Rías Baixas. Falamos agora de economía e emprego. Nesta parte do programa arranca a candidata do Partido Popular. Bueno, yo querría empezar diciendo que esto, dentro de esa ciudad idílica, también tenemos un concello idílico. Es decir, el concello tiene una deuda como no tenía antes. Es decir, en el 2012 teníamos 21 millones de deuda. En el 15 se bajó a 12 millones. Y en el 19 estábamos en 3.900.000, pero es que da la casualidad que ahora estamos en cerca de 9 millones de euros. Esos 9 millones de euros son para compras, para hacer obras faraónicas. Todo esto que es lo que nos están vendiendo hoy aquí, es lo que nos está consumiendo. Y con un problema, que aún encima, en este momento, ninguno de nosotros sabemos cómo está el
concello en sí, porque no tenemos presupuestos. Los presupuestos tienen que estar presentados y aprobados en diciembre. A día de hoy estamos en mayo acabándose y no tenemos un presupuesto, con lo cual yo no puedo saber en este momento cuánto se ejecutó, cuánto se gastó, cuánto dinero queda, todo eso lo desconocemos. Eso es la economía. Tenemos muchos más datos que de los que estuvo antes hablando el señor Varela, en donde no estamos de acuerdo con él, ni en cuanto al paro, ni en cuanto a ese número de empresas que dice que se crearon más de 100 empresas. No es verdad, no es verdad. Si usted coge del 19 a ahora, este último mandato suyo, tenemos una empresa menos. O sea que no hay ni 100, tenemos una menos. Yo también puedo sacarle, le puedo sacar... Los datos no son míos, son del Instituto Galego de Bueno, y yo también se lo doy, del INE. El número de empresas de Vilagarcía, pues había 2.607 y ahora hay 2.606, y había bajado en el año 21. El número de empresas del sector de industria, mire también cómo ha ido bajando. Estamos en 124, es decir, todos esos números que saca, pues no son reales. Vénega. Ben, a economía é importante, vai así importante que moita xente, moitos concidadáns o están pasando realmente mal debido ao coste da vida, non? E nese sentido o Concello ten que tomar boa nota a hora de facer uns orzamentos e priorizar o que arranxa as nosas vidas, o que palía ese estado, esa situación na que se encontran moita da nosa veciñanza. A economía é tan importante, pero non debe ser demasiado importante para o Concello cando, como apuntaban por aquí, temos uns orzamentos que deberían ser prioritarios a súa aprobación e están desde aí xa varios meses pois aí no limbo, non? E tamén debería ser importante a economía cando manexamos os cartos que son de todos, porque como consecuencia de políticas erráticas, pois levamos a cabo a veces actuacións que acaban cun sobrecuste. Ainda me estou preguntando, e moitos cidadáns se preguntan, cal é o resultado final das obras de Arcebispo Lago. Unhas obras que cando estaban xa no seu ecuador, pois alguén se decatou que no subsolo aínda non se lle tocara, hipotecando, se non chegan a rectificar a tempo, hipotecando o futuro desa actuación, desa obra, porque en calquera momento poderíamos atopar cunha avería extraordinaria que botaría por terra todo o traballo. Pero xa meténdonos no terreo da promoción do emprego, cando tamén o señor Varela fala do número de empresas que xurdiron nestes tempos, bueno, tamén especula sobre que carácter teñen esas empresas, que nivel de empregabilidade, cantas empresas a vez que abriron, pois botaron o peche, non? E cantos empregados son os que suman esas empresas que se acaban de dar de alta. É dicir, cal é a calidade desas empresas? Non vai ser que sexan empresas que fulanito ou menganito que monta un pequeno negocio na súa casa. Eso se lle pode chamar empresa porque técnicamente o é, pero teño as miñas dúbidas. Esquerda Unida. Hoxe en día en Vilagarcía hai moitísima xente que sufre cada vez que vayan que ir ao supermercado. O alza do coste da vida, o alza da enerxía, o alza dos carburantes, fai que sexa un auténtico drama chegar a fin de mes para moita cidadanía. E o señor Varela non entende que isto é o que hai que atallar. E tanto así que nos últimos datos do orzamento hai dúas partidas que son clave. A partida de fomento do emprego, executada só no 50%. Ou a partida de emerxencia social, axudas directas a persoas que están facendo mal, o 50% gastado. No último orzamento, os últimos datos públicos. Non entende que eso é onde hai que investir. Parece que, en términos de emprego, as únicas persoas que ven en Vilagarcía son os que van na lista do Partido Socialista. E xa está ben de un concello onde tiñas facilidade segundo que carné teñas para ter emprego ou non. Nos queremos emprego para todos. E cando se fala de empresas hai que falar deses datos. Hai un dato que é clave. A mitad das empresas de Vilagarcía non teñen ningún traballador. E da outra mitade, dos que teñen traballadores, a mitade teñen menos de 9. E iso é o que nos non podemos permitir. Non podemos ser unha cidade solo para a hostelería. Temos unha cidade industrial que genere emprego e calidade de vida para a súa xente. E iso é o que queremos e debemos traballar. Pero para iso hai que ocupar os orzamentos e os recursos públicos para xerar esas necesidades. Hai dous datos ou dúas últimas empresas que se teñen marchado no último ano de Vilagarcía. Unha empresa do metal con casi 40 traballadores que traballan en Vilagarcía hoxe está traballando en Vilanova porque en Vilagarcía foi imposible instalarse. E hai outra que tense desplazada unha boa parte da súa produción a Cuntis. Eu non quero ser Cuntis, ni quero ser Vilanova, quero ser Vilagarcía. Estou orgulloso
orgulloso de Vilagarcía e ter unha Vilagarcía que teña lugar para a xente e para as súas empresas. María de Lao Fernández. Pois, dende Podemos María da Vila, pois, consideramos que todos os puntos que engloban este bloque, non, consideramos que a súa importancia merece que a actitude do Concello sexa unha actitude moito máis proactiva, non? Sinceramente, consideramos que esta é unha das grandes tarefas pendentes, se queremos unha Vilagarcía para vivir e con futuro para a xente moza. En canto ao emprego, nos propoñemos un plan de emprego que está baseado na formación, na diversificación e na innovación. Na formación, por un lado, buscando novas liñas formativas para que as persoas estén preparadas para novas oportunidades que se lle poidan presentar. Na diversificación, para abrir o abano desas oportunidades. E na innovación, para que poidamos ir aproveitando a evolución da economía. O noso plan de emprego é un plan de emprego que vai ligado coa dinamización económica, porque son dúas cuestións que están fortemente vinculadas, sobre todo en Vilagarcía, que é unha vila que vive maiormente do sector servizos e precisa de persoas cun emprego de calidade, que teñan un poder adquisitivo para que ese sector servizos siga sendo o motor económico. E, bueno, en canto aos sectores productivos, preocúpanos moito o sector do mar por dúas problemáticas que existen actualmente. Por un lado está o problema da mexilla, de como está afectando a día de hoxe ao sector bateeiro. Dende aquí queremos enviar a nosa solidaridade co sector. Por outro lado, nos preocupa tamén a baixa produción da ría. Hai uns días denunciaba a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, non? Debemos traballar por solucionar esta problemática. De feito, a miña compañeira Verónica Hermida, a número 2 da miña candidatura, traballou xunto con Yolanda Díaz para conseguir o coeficiente reductor das mariscadoras. Bueno, pois responde o candidato á reelección. Decía o portavoz de Esquerda Unida que el quere estar orgulloso de Vilagarcía. Eu xa estou orgulloso de Vilagarcía, a maioría dos vilagarciáns xa estamos orgullosos da nosa cidade, dunha cidade que está en crecemento, dunha cidade, a ver se podo acabar, dunha cidade na que revisen os datos, os teñe mal, señora Granja, non sei quen lle pasou, non sei quen foi o asesor, pero eses datos non están ben. Son datos do Instituto Galego de Estadística, hai 100 empresas máis. De feito, se len estes días os medios de comunicación, pois verá que grandes empresas, grandes multinacionais están implantándose na nosa cidade. Que temos en este momento, no mes de abril, en Vilagarcía, 2.500 parados. O mellor dato dos últimos 20 anos, por certo, cando vostede era, porque vostede xa foi concelleira de goberno, do goberno de Tomás Fole, había en Vilagarcía 4.300 parados. 4.300 parados. E tenemos nestes momentos uns 13.600 persoas en Vilagarcía afiliados á Seguridade Social. Tamén o mellor dato dos últimos 20 anos. Por certo, xa que falamos de crisis, igual algún se está esquecendo en todo este relato que se leva durante este debate, que igual acabamos de pasar por unha crisis probablemente das máis importantes da historia do planeta e das máis preocupantes. Dende logo o Concello sabe o que fixo durante a pandemia, que durante a pandemia o Concello puxo 1 millón de euros en axudas directas ao pequeno e mediano comercio, por certo, na que nos sentimos tamén moi sós na xestión desa pandemia, pero dende logo se puxeron 1 millón de euros en axudas directas ao pequeno e mediano comercio para que poideran abrir as portas, porque temos moi claro que de onde vivimos e a quen lle temos que dedicar os esforzos, pero que durante estes 8 anos se le van dado moitísimas axudas a emprendedores para poñer en marcha o seu primeiro negocio, se le van suscrito convenios con empresas para formación con compromiso de contratación, se le van dado axudas para contratación de laborais fixos, se le va posto en marcha, que outro día non o sabía, polo que vin algún anuncio de outra candidatura, unha oficina de emprendemento nos Duráns, se le ha feito, aínda que non teñamos competencias en emprego, eu sempre digo que mentras haya uns nenos e nenas en Vilagarcía, uns rapaces, mellor dito, que estén pendentes de conseguir un emprego, o Concello de Vilagarcía vai a botar unha man. Bueno, pois xa se está a falar aquí de asentamento de empresas no Concello de Vilagarcía, tamén de medidas en apoio á hostalería e ao comercio, tamén preocupación polo sector do mar. De novo, ten a palabra Ana Granja. Bueno, vamos a ver. Instituto Galego de Estadísticas. Vilagarcía cerró con el menor número de nuevas empresas en 6 años. No me lo invento. El paro sí que tenemos
el mayor, si lo comparamos, en el 23 tenemos ese 15,87, pero es que lo más gracioso es que ciudades como Narón o Oleiros, que está a punto de adelantarnos, por decir así, en el siglo... No es gracioso, señora Granja, nunca es gracioso bueno, el paro. No digo que sea gracioso. Pues yo lo que le digo es que tienen mucho más bajo, porque son capaces de recuperarse mejor que nosotros. Nosotros no somos capaces, nosotros no tenemos más empresas, nosotros lo único que hacemos es a las empresas decirles, yo voy a tardar con la burocracia, voy a tardar 5 años en que te puedas asentar, y las empresas se van, y las empresas que también tenemos aquí también se van, y se nos van a Cuntis. Eso no puede ser, eso tiene que ir más allá que hacer una fuente o que hacer un monolito. Tiene que estar preocupado por el empleo, por las empresas. Si no hay empresas, si no tenemos empleo, Vilagarcía no va a crecer. Por mucho que queramos, los autónomos no van a poder sobrevivir, la hostelería tampoco. Todo eso es el trabajo que tiene que hacer usted. Su trabajo es conseguir cosas para Vilagarcía. Que quieran venir grandes empresas. No me vale con que diga que van a aterrizar ahora 2 grandes empresas. 2 grandes empresas en 8 años e hemos espantado a 18. Bloque Nacionalista Galego. Ben, aínda que o Concello non ten competencia no emprego, sí que pode ter nas súas competencias levar a cabo accións en relación a outras administracións. Vilagarcía non pode depender dun só sector económico, ten que tocar todos os paus da baralla. O sector primario, o secundario de servizos. Creemos que Vilagarcía é unha cidade únicamente de servizos e non é así. Vilagarcía está tamén moi ligado ao mar. Apuntábase aí un momento a relación entre o sector primario e o noso litoral. E hai 2 colectivos especialmente vulnerables, en este caso, que é o do marisqueo e o do sector do mexillón. En conversas estes días co sector do marisqueo, pois apuntaban de que a administración local ten que facer fincapé, ten que estar aí codo con codo cos mariñeiros e coas mariscadoras a hora de exixir da Xunta medidas que implementen un estado mellor da ría, que sendo como foi a máis productiva do mundo, hoxe está nun estado lamentable. Non hai ninguna empresa de marisqueo que se atreva a montar unha hatchery en Carril ou no outro lado da ría porque as larvas non van adiante. É dicir, hai esa ameaza constante do que trae os verquidos do río Ulla. Hai, sí, medidas que en colaboración con Augas de Galicia se poden implementar, o regato do tripeiro, que aporta demasiada auga doce, e fosfatos e outros elementos químicos que fan que proliferen as algas. E o sector mexilloeiro, pois tamén, o conflito da mexilla está aí na orde do día. E o que sí pode facer tamén o Concello é colaborar e promover medidas de conserva local. O que non pode facer o señor Varela é trampas ao solitario. É dicir, os datos melloran porque melloran no conxunto do Estado, en Galicia, en Pontevedra e nos concellos. Pero en Vilagarcía melloran menos que no resto dos concellos. Non conversemos co resto dos concellos. Neste ano, no que vai de ano, en Ogrove se creou un 6% máis de emprego que no ano anterior. En Vilagarcía o 0,10, conxelamos o emprego no que vai de ano. Pero é que en Cambados o 1,10, o sea, 10 veces máis que en Vilagarcía. Por tanto, os datos que teñen que ver con emprego teñen que ver cunha ola que está surfeando o señor Varela, pero que non está facendo nada para que sea así. Están facendo, por exemplo, dende o Ministerio de Traballo Yolanda Díaz, a miña compañeira. Pero, ademais diso, hai unha realidade que non se pode ocultar. O que hai que decir que van a poñer 2 novas grandes empresas. Esas 2 grandes empresas van a ter 25 postos de traballo, que son moitos menos dos que están paralizados, por exemplo, na agrupación de marisqueo de Carril, que ten a actividade paralizada polas enchentas de auga e pola docidade da auga. Por tanto, cando falamos de emprego hai que falar con datos serios, non se pode falar dicindo cousas que non teñen nada que ver coa realidade. E eu me gustaría que o señor Varela fose valente e dixese aquí cal foi a empresa que conseguiu que se fixera nos últimos 10 anos. Vilagarcía foi, digamos, un referente na industria conserveira. Hoxe é un deserto industrial onde levamos 10 anos sin que se instale absolutamente nada. E me gustaría saber cales son as xestións que se fixeron, máis alá da foto con zona franca, para mellorar os nosos polígonos industrial, para dotarlos de fibra, para dotarlos de recursos que permitan que as empresas se instalen aquí, porque o problema que temos hoxe é que as empresas non se instalan aquí e prefieren instalarse no concello do lado, e iso para min é cermente triste. Vilagarcía ten que encabezar o emprego da comarca e ten que ser un referente, e hoxe é o furgón de cola, a última de todos os concellos da comarca en creación de emprego no último ano. Bueno, ainda temos que escoitar a Podemos, María Davila, e o Partido Socialista. Primeiro, María de Lao Fernández. Ben, pois eu non vou a falar de datos, levo
xa uns 10 minutos escoitando datos e máis datos, eu non vou a falar de datos porque eu creo que temos que ser sempre máis ambiciosos e sempre intentar facer todo posible para conseguir un emprego de calidade. Eu vou poñer o meu exemplo persoal. Os meus pais non viven en Vilagarcía porque non conseguiron nunca establecerse aquí. Tuveron que marchar a outra comunidade en busca de emprego e non conseguiron, intentaron quedar varias veces e non o conseguiron. Ben, nós propoñemos un plan de emprego, como decía antes, baseado na formación. É importante, por exemplo, cando fagamos os obradoiros de emprego dentro do Concello. No Concello de Vilagarcía casi sempre se tende a solicitar obradoiros de emprego ligados pois a xardinería, a carpintería, que parece que ás veces van máis orientados a satisfacer as propias necesidades do Concello de falta de persoal que en formar as propias persoas para que poidan despois ter un futuro, non? Por que non buscamos, por exemplo, obradoiros de enerxías renovables que está ofrecendo a Xunta de Galicia e que nestes momentos en Galicia só se están levando a cabo nos concellos de Ames e de Brión. Eso é unha rama que está en auxe a día de hoxe e que podería abrir novas vías de emprego. Ben, por outro lado, tamén consideramos que a formación é importante no sentido de formar aos nosos mozos e mozas que coñezan os seus dereitos laborais, que saiban por onde poden tirar. E despois o Concello ten que axudar aos emprendedores, pois, por exemplo, nos propoñemos crear un viveiro de empresas, dar axudas ao emprendemento, sobre todo ao principio, cando hai moitos problemas en Vilagarcía cos temas dos alugueiros, por exemplo. E agora, Alberto Varela, perdón. García do Catoira. Alberto Varela, cando queira. Ben, novamente, eu creo que é un erro seguir falando así da nosa cidade, pero cada un pois que o faga como queira. Está no seu dereito, pero creo que é un erro que os vilarcianos, desde logo, non lles vai a gustar escoitalo, porque, como decía, unha cidade en crecemento, tendo moi claro que ten as eivas que ten toda Galicia, o conxunto do país, e moi que a industrialización, evidentemente, pero sendo unha cidade, os sector servicios están facendo accións políticas para favorecer que este modelo este funcionando. Os datos turísticos da Mancomunidade do Salnés amosan que somos Vilagarcía e Mancomunidade do Salnés, permítame acabar, aunque sea só unha vez, a Mancomunidade do Salnés e Vilagarcía, entre eles, a zona máis potente turística de toda Galicia, pero que ademais Vilagarcía, dentro da Mancomunidade do Salnés, se está conseguindo un obxectivo gracias tamén, entre outras cousas, a iniciativa do Talentos Vilagarciáns, pero tamén a medidas que está poñendo en marcha o Goberno Municipal de Vilagarcía, unha desestacionalización do noso turismo, porque resistimos moito mellor que outros concellos ao longo de todo o ano. Esa desestacionalización dunha cidade que principalmente o 70% do sector servicios pois se debe en gran parte á cantidade de eventos deportivos e culturais que se están poñendo en marcha, moitos por iniciativa privada, pero outros moitos que nin siquiera existían e se puxeron en marcha en este mandato. E gracias tamén, por exemplo, a conseguir esa conexión coa alta velocidade con Madrid, que nos dá unha ventaxa competitiva moi importante, la que eu espero seguir pelexando para que cada vez teñamos máis horarios. Algúns puxeron en cuestión no seu momento que Vilagarcía iba a ter parada directa co AVE, ou eso decían polo menos nos plenos, e despois o tempo pon a cada un no seu sitio. Está poñendo en marcha un novo albergue para aproveitar as potencialidades do Camiño de Santiago, leva conseguidos moitos fondos europeos para implementar ese modelo de cidade, por certo tamén, que se comentou antes de pasada, reducindo a deuda municipal do Concello, que cando nos acollimos estaban 12, baixou a 4, e durante unha pandemia nos endeudamos para estar en 7, pero moito menos que o que collimos cando gobernaba vostede, señora Granja, co señor Foli. Bueno, pois xa introducía o candidato do Partido Socialista cuestións relacionadas co turismo, tamén falábamos no anterior treito dese albergue en Carril, podemos falar agora desas propostas que teñen os candidatos e candidatas aquí presentes en materia turística. De novo, Ana Granja. Bueno, nosotros pensamos que en estos últimos años no se ha hecho nada por el turismo. No nos olvidemos que lo único que se ha hecho es una cruz en Seabre, que aún encima la pagó la Xunta, pero que no hay ni caminos ni accesos para poder llegar. Otra cosa que tampoco se ha hecho, que han pasado 2 años del Xacobeo, con lo que eso supone para todos los pueblos, menos para Vilagarcía, en donde no se ha hecho nada en esos 2 años. Nada. Pensamos que tenemos que mejorar las playas. Pensamos que nuestra situación
el tener el tren, todo eso nos hace que aventajados con respecto a los demás. Para eso tenemos que mejorar los arenales, no solo el de la playa Concha Compostela, necesitamos mejorar tanto el de Vilaxoán como necesitamos el de Bamio. Y todos los servicios que conlleva a su alrededor también tienen que mejorarse. No puede ser que nos encontremos eso, que se viene una orquesta y se saquen las pasarelas de madera. Un año después no se han vuelto a poner. Todos esos pequeños detalles, que es lo que estamos diciendo todos, que es mantenimiento, que no son grandes obras, todo eso es lo que falta. Necesitamos dinamizar el turismo. Nosotros queremos hacer con el deporte, aprovechar que traen eventos deportivos y eso es lo que hacen que vengan familias, que vengan con sus abuelos. Eso trae turismo a Vilagarcía. Quien dice el deporte, dice ferias, congresos, todo eso hay que mejorar. Llevamos muertos 8 años. Bloque Nacionalista Galego. Ben, dicía antes que o turismo non era o único sector da economía que hai que potenciar, pero sí é importante en Vilagarcía, como parte do sector de servizos. Hai tres piares fundamentais sobre os que descansa o turismo na nosa cidade, que son o terreo deportivo, o terreo, digamos, do turismo de sol e praia, do cual temos graves eivas, e outro moi importante que igual non se tocou ata agora, que é o turismo de tipo cultural, sexan eventos musicais, culturais, de posta en valor do noso patrimonio, turismo de congresos, e que está favorecido por unhas excelentes comunicacións por estrada e tamén a nivel ferroviario, con outras grandes entidades de poboación. Sin ir máis lonxe, falando, por exemplo, do turismo de congresos, nós podemos convertirnos no plan B de grandes cidades nas que non hai oferta suficiente para albergar, para acoller congresos, non? Nós poderíamos beneficiarnos como cidade próxima e accesible e con boas instalacións para sacarlle partido a ese recurso. Das praias, que decir, non podemos pretender convertir unha praia urbana en algo excelente, pero sí mellorar o seu estado, eliminar, como se comentou antes, o cadillo, convertirlo nun areal importante e facer compatible, porque tamén é un turismo mariñeiro que o exixe, e moita xente que ven con curiosidade as actividades extractivas da praia de Compostela e de Carril, aproveitar tamén ese recurso que o fai compatible co turismo de sol e praia. E, por outro lado, en canto aos deportes, temos aí un filón que está infrautilizado porque, como tamén comentamos neste debate, as infraestructuras non reúnen os requisitos exitados. Imos con Esquerda Unida. A verdade é que é certamente triste que un alcalde non sexa capaz de falar con propiedade. Vilagarcía non ten conexión co AVE. O AVE chega a Ourense. A Vilagarcía chega a velocidade alta. Por certo, por Vilagarcía pasan todos os días 4 trens directos a Madrid e paran solo 2. Foi o alcalde de Vigo quen prometeu que unha desas novas frecuencias iba a parar en xaneiro en Vilagarcía. Todavía non parou. De eses 4, solamente 2 paran en Vilagarcía. Os outros 2 pasan por diante e suporía solamente 3 minutos de retraso no viaxe a Madrid. Eso é a xestión do alcalde. Pero claro, cando se fala de turismo hai que falar de que tipo de turismo, porque non hai máis que ver, por exemplo, na Valdosa como se están cerrando locais hoteleros, ou hai que falar cantas plazas de hotel temos en Vilagarcía. O que temos en Vilagarcía é que un modelo turístico que ataca aos vilagarcianos, e vou explicar por qué. Vilagarcía xente ten dificultades para atopar vivenda. Se queres alquilar unha vivenda en Vilagarcía é imposible, porque hai máis de 4.000 vivendas de aluguer turístico, que o que está provocando é que a cidadanía que vive aquí todo o ano teña dificultades para pagar un aluguer porque se disparan os prezos. E iso non pode ser como está agora. O sea, o Concello de Vilagarcía non fixo ningún plan para controlar o incremento dos prezos provocado polo aluguer turístico, que é o que ataca a Vilagarcía, porque non se xeneran tantos bons empregos no turismo, pero sí se provocan dificultades para acceder a vivenda aos nosos mozos, porque as vivendas están ocupadas por pisos turísticos. E iso é unha realidade que temos que atallar. Pero que, ademais, temos un concelleiro liberado de turismo que é a tempo completo, que o único que fixo en 4 anos foi poñer un mirador en Seabre, sin accesos, pero un mirador en Seabre. Por tanto, cando falamos de turismo temos que falar de como recuperar que sexamos un pobo atractivo. E Vilagarcía perdeu a personalidade como pobo, perdeu a súa historia, non somos capaces de recuperar a súa historia. E iso é o que temos que recuperar. E se falamos de eventos deportivos, e que o próximo fin de semana se vai a celebrar aquí un evento deportivo multitudinario, que vostedes expulsaron de Vilagarcía, ou expulsaron porque non comulgaban con vostedes, ou expulsaron posiblemente un dos mellores eventos
eventos deportivos que se fagan non só en España e en Europa, e expulsamos, porque en Vilagarcía funciona así, si vas con Alberto Varela e Coseus, vale, se non vas con Alberto Varela e Coseus, posiblemente non teñas sitio, e iso é que hai que mudar. Ten un modelo de política moi propio do século XIX e moi propio do caciquismo do século XIX. Imos con Podemos, María Dávila. Ben, pois nós apostamos por un turismo sostible e tamén desestacionalizado. Alberto, decías que vos tamén apostabades por un turismo desestacionalizado, pero que fixestes vos para desestacionalizalo? Decías que Vilagarcía resiste, pero realmente o Concello fixo algo? Que resista a Vilagarcía non quere decir que o Concello axude a que eso se este mantendo, non? Eu outro día estuve no Monte Xiabre. No Monte Xiabre temos un patrimonio arqueolóxico que está totalmente abandonado. A zona dos petróglifos da Bacia do río Salgueiro sigue igual. Está un pouco máis limpa e sin tanta maleza? Pois pode ser, pero non está sinalizada, o acceso é totalmente... Tes que saber que están ali, porque non hai ningún tipo de sinalización que indique que está ali. Depois tamén está o Castro da Xaiba no Monte Xiabre. En algún sitio, debaixo de toda aquela terra, está o Castro da Xaiba, que é un patrimonio arqueolóxico seguramente de maior importancia que o Castro da Lobre. Entón, temos que poñer en valor o patrimonio arqueolóxico, o patrimonio cultural, o patrimonio artístico e o patrimonio natural tamén. Hai que volver a poñer en funcionamento as rutas de senderismo, poñer rutas de senderismo novas e explotar todo ese patrimonio que temos. E en canto ás praias, temos varias praias en Vilagarcía que precisan de dinamización. A praia de Compostela hai que rexenerala, hai que dinamizala, ten que ser unha praia accesible, ten que ter baños públicos durante todo o ano. A praia da Concha Compostela é unha praia que se utiliza todo o ano, con espazos verdes, con espazos de sombra. Despois, a páxina web do turismo debe estar actualizada, non pode ser que na páxina web de turismo siga anunciándose o Vila Blues cando xa non existe en Vilagarcía ese festival, e tamén que a praia do Preguntoiro apareza con bandeira azul cando xa hai anos que a perdeu. Bueno, pois nesta parte do debate ten a última palabra o candidato do Partido Socialista. É curioso, me vai quedar dos datos, non lle vou entrar, como sempre, ao señor portavoz de Esquerda Unida, esas frases de cacicados ou algo que estamos acostumados nos últimos 4 anos, esas faltas de respeto non lle vou a dar o gusto. Eu podría falar de cando vostede foi asesor que tiñen 10 diputados e despois pasaron a 0, gran asesoramento seu, debeu ser un momento moi... debeu ser un gran asesoramento pola súa parte, pero bueno, non, para que nos vamos a acordar desas cuestións, verdad? Bueno, polo menos eu traballei alguna vez fora do Concello, o alcalde nunca traballou en ningún sitio que fora do Concello, non fora do Concello. Si me permite, remate. Eu o que sí, pois, me quedaría con algo que se estaba falando, que era en Vilagarcía. O que sí é unha realidade agora e non existía antes de que nos fóramos goberno municipal, é que agora podes chegar en 3 horas 50 minutos a Madrid. É máis fácil, ao mellor, chegar eso a Madrid que chegar, por exemplo, de Vilagarcía a Cambados en autobús, é bastante máis sinxelo, e que os datos de turismo son moi bons, son moi bons. Eso sí, podería, por exemplo, ser maiores. A min sorpréndeme tamén escoitar a portavoz do Partido Popular, ela que foi concelleiro de Urbanismo e Infraestructuras, que compara a construción dun albergue nunhas situacións ademais complicadas con poñer unhas camas e un microondas, que iso é ir a mercar unha tenda local e compran unhas camas e compran uns microondas e podería estar en marcha, pero que durante este tempo se puxeron en marcha unha vía verde que está sendo un éxito excelente, se puxeron en marcha, como decía, iniciativas, eventos que están sendo unha referencia non nacional, sino internacional, como pode ser o Festival Clas de Música Clásica. Se recuperaron festivais de música que marcharan a outros concellos no momento da etapa do goberno do señor Fole e agora volven a estar en Vilagarcía. É unha referencia e nos pon no mapa dos festivais musicais de Galicia. Se está apostando por unha cultura e por unha actividade deportiva que non había máis que estar en Semana Santa en Vilagarcía, que non había, casi non se podía andar polas rúas pola cantidad de xente que había na nosa cidade. Bueno, pois axiña continuamos neste Contrastes Vilagarcía aquí en Canal Rías Baixas. Moitos asuntos aínda que tratar neste Contrastes Vilagarcía. Agora falamos de políticas sociais e igualdade. Comeza o candidato do Bloque. As nosas veciñas e veciños de Vilagarcía viven unha situación en moitos casos dramática. Moitas familias teñen graves problemas para chegar a fin de mes. O elevado prezo dos alugueres, o custe da vida, o custe enerxético fan que as súas vidas sexan un verdadeiro calvario. Por outra parte, en Vilagarcía hai bolsas de infravivenda
lugares aos que un visita no noso concello e parece que se traslada ao terceiro mundo, onde non hai alumeado público ou alcantarillado, servizos esenciais. Compre que un concello como o noso tome medidas neste asunto. Compre que aumente os recursos e os investimentos nos planos de política social, os recursos humanos e os recursos económicos. E no caso da igualdade, botamos en falta tamén que, tendo como hai un plan de igualdade de oportunidades municipal, non se este a aplicar por falta de vontade política como debería, a pesar da boa vontade que teñen o persoal técnico. Non debemos esquecernos nin dos maiores nin da mocidade. A mocidade é a gran esquecida en todos estes 4 anos. Hai unha franxa de idade que, como non vota, parece ser ignorada por as autoridades municipais. Non teñen onde reunirse, onde poñer en práctica toda a súa creatividade artística, cultural, musical. É unha mocidade que está sufrindo horas moi duras no plano psicolóxico e que demanda unha atención nese aspecto. O gran esquecido, a asignatura pendente é a saúde mental. Non só dos nosos maiores, que a veces a temos moi en conta, sino desta nova pandemia que é a da adolescencia. E, por lo tanto, hai que tomar cartas no asunto. Políticas sociais e igualdade con Esquerda Unida. A xente en Vilagarcía ten enormes dificultades. O incremento dos prezos está provocando situacións de auténtico drama. Pero isto non está sendo contra o Estado dentro do Concello. Hai un dato que para min é bastante evidente. Collendo os últimos orzamentos, un pode ver que as axudas dedicadas á asistencia das persoas con máis dificultades apenas chega a metade de que nos custa o grupo de goberno. O grupo de goberno nos custa 1 millón de euros, as axudas directas ás persoas en dificultades non chega a medio millón, son os datos do orzamento. Pero ademais hai unha grande eiva, que é a necesidade de infraestructuras sociais. Vilagarcía leva 10 anos sin crear ninguna soa nova praza pública, nin en residencias, nin en centros de día. Dende a nosa organización, dende Esquerda Unida, temos proposto 2 iniciativas que son ben interesantes. A primeira é ser capaces de instalar unha residencia pública no que hoxe é a Casa dos Duques de Terranova. Costaría moito menos facer iso que o que nos gastamos en comprar uns terreos portuarios que xa eran públicos e que volvemos a pagar co diñeiro de todos e de todas. Tamén sería necesario crear ese novo centro de día público que permitise que os nosos maiores tiveran un lugar onde estar e non tiveran que irse fora da nosa provincia. Estes días vimos situacións dramáticas de familias que teñen que desplazar os seus maiores á provincia de Ourense, porque en Vilagarcía non hai ninguna soa praza pública disponible. Por tanto, cando falamos de investimento, cando falamos de onde se utilizan os cartos da ciudadanía, se teñen que utilizar non en cemento, non en fontes que se van a abandonar, sino na xente. E na xente levamos demasiados anos sin gastar un só peso, pero que ademais non basta con que seamos capaces de poñer encima da mesa axudas para as persoas que xa non teñen nada, sino que hoxe as familias, os asalariados, non chegan tampouco a fin de mes. E, por tanto, sería bo que activásemos algunha política que permitise axudar as familias coa cesta da compra, que iso é un auténtico drama. Agora Podemos, María Dávila. Ben, pois, dende Podemos, María Dávila, non? Pensamos que é preciso reforzar os coidados, non? En Vilagarcía non hai prazas de xestión pública nos centros de maiores e nos apostamos tamén por crear centros de maiores, un centro residencial e un centro de día, aproveitando xa os recursos que temos no Concello, non? De feito, está o centro de saúde actual, cando quede baleiro, podes aproveitar para facer aí un centro residencial. Tamén apostamos por reforzar os coidados nas horas de atención do servicio de atención no fogar, non? Si cando podemos atender as persoas maiores ou dependentes dentro do seu entorno, é moito mellor que non que sexan trasladadas a un centro residencial. E iso pasa por reforzar as horas e mellorar o servizo, que non pode ser que a día de hoxe unha traballadora do servizo do fogar este cobrando 5 euros a hora e o Concello este pagando o triple por esa hora. Entonces, nos apostamos pola municipalización deste servizo, que sexa un servizo de xestión directa, porque consideramos que o Concello é a institución máis próxima e quen debe atender as necesidades das veciños e veciñas de Vilagarcía, non? Moi ben, pois imos co Partido Socialista. Ben, as políticas sociais dotar de servicios a nosa cidade, como ese centro de saúde, pese a que non tivemos respaldo de ningún grupo da oposición, nin siquiera do Partido Popular, que ten a responsabilidade a Xunta de Galicia de dotar dun novo centro de saúde a nosa cidade, xa está demolida a comandancia, está esperando que comecen esas obras, pero a igualdade de oportunidades é tamén o traballo que se fixo por parte dos servicios sociais do Concello durante a pandemia, na que foi un protocolo que tivo recoñecemento nacional
pola o rápido que se xestionou habilitar un teléfono 24 horas, polo ben que se xestionou levar alimentos e medicamentos ás casas das persoas maiores, polo ben que se xestionou levar deberes a casa dos rapaces para que poideran seguir coa súa educación, pero é que, é dicir, o compromiso do Goberno Municipal e Vilagarcía cos nosos servicios sociais se mide moi claramente en que se duplicou o orzamento dos nosos servicios sociais e a cantidad de persoas que están traballando nos servicios sociais de Vilagarcía o doble tamén que cando gobernaba o Partido Popular, con unha finalidade, que é a finalidade, reducir ao máximo posible as listas de espera na atención ás persoas que están tendo dificultades e que necesitan axuda a servicios sociais que está atendendo a todo o mundo. Pero políticas sociais, por exemplo, tamén é poñer en marcha becas que non existían no noso Concello para axudar na formación dos nosos rapaces, nos seus estudios superiores, e se concederon nestes anos máis de 1000 becas de estudios para os máis xóvenes. Por eso se está propoñendo agora poñer en marcha esas becas para formación no estranxeiro, como están facendo outros concellos, é unha boa idea e a vamos a levar a cabo. Agora, Partido Popular. Bueno, todos somos conscientes del momento que estamos viviendo, porque desde la subida de todos los precios, de la compra, como se dice, a la subida de la luz, todo eso está desde luego repercutiendo muchísimo y ahora, bueno, pues todos sabemos que Cáritas, Cruz Roja, tienen mucha más demanda y que cada vez tiene mucho más gente, en lo que se podría decir en las colas, pidiendo ayuda. Nosotros pensamos que ahí hay un gran problema y también hay problema con los jóvenes y con nuestros mayores. Por eso queremos que una vez se marche del actual ambulatorio, se marche de allí, queremos montar allí un centro cívico. Queremos en la parte de abajo poner un centro de día, en donde además las personas mayores puedan tener talleres de memoria, en donde puedan dar sus clases de deporte, de movilidad, todo ello para su bienestar. En las otras plantas lo que queremos es aprovecharlo para darle a las jóvenes, a las asociaciones, como puede ser el TDAH, como puede ser otras muchas que tienen problemas para encontrar un espacio, que allí lo tengan y que además interactúen, que tengan además unas zonas comunes para dar charlas, para dar coloquios y que además llegar a un convenio con las asociaciones de los médicos, de psiquiatras, de alimentación, todos estos, para que así también vengan hasta este centro y puedan atender de vez en cuando, un día o lo que sea, a todos estos problemas que hay con la salud mental. Todos estos tienen que estar ahí incluídos en este edificio. Bueno, no primeiro bloque do programa, algún dos candidatos aquí presentes xa reivindicaban máis zonas verdes. Falamos agora precisamente de cuestións relacionadas co medio ambiente, a transición ecolóxica e a eficiencia enerxética. Xa saben os candidatos que movemos as ordes de intervención, así que agora comeza Esquerda Unida. Bueno, vamos a pedir que faga un inciso antes de falar diso. Cando se fala de acción social, non basta con incrementar os empregados, hai que implementar as axudas, e eu creo que hai cosas que se deixaron de facer. Cando fala de as becas que se diron, tamén hai que falar das 150 familias que se quedaron sin ela. Cando se falan de acción social, tamén o Plan Madruga é un servicio que axuda a conciliación das persoas traballadoras, e no Plan Madruga nos gaitamos 7.000 euros ao ano, no Plan Madruga, pero en cambio nos gastamos casi 50.000 euros en medios para a promoción do alcalde. Por tanto, ás veces, cando se fala das cousas, hai que ver e comparalas cos outras. Por tanto, para nós é clave que cando se fala de cifras se compare con onde se malgasten outras cuestións. Se falamos de medio ambiente, Vilagarcía ten o primeiro problema é a súa depuradora, a nosa edar. Un edar que é insuficiente, que non chega, que é incapaz de depurar toda a auga que lle chega, e tanto así que durante o último ano acumulamos un montón de sancións de Aguas de Galicia por verter directamente ao mar. E na nova revisión da depuradora ni siquiera se tivo en conta a necesidade de dotar de servicio terciario a esa depuradora, que non sea solo o modelo actual, sino que sea unha depuradora de última xeración que nos permita solventar esta situación. Pero cando falamos de medio ambiente, habría que falar do cemento, porque o cemento é posiblemente o material máis contaminante na súa produción que fai o ser humano. E isto, en Vilagarcía,
Vilagarcía non se ten en conta a hora de humanizar, estamos humanizando co material máis contaminante na súa produción que o cemento, pero somos incapaces de reprobar, somos incapaces de articular un mecanismo que permita salvaguardar as nosas árboles. Estamos esperando o informe que fixo o Partido Socialista e o señor Valera de como estaba a situación das árboles en Vilagarcía, e vimos durante moito tempo como se caían nos nosos parques, e se nos anunciou, se dixo que iba a presentar, e nos presentamos xa fai un ano escrito para que se entregase e seguimos esperando. Por tanto, unha cousa son as verbas e outra cousa son as realidades, e a Alberto Varela lle faltan as realidades. Pois eu creo que está claro, non? O problema que temos en riba da mesa, que é o problema do cambio climático, é algo que o temos claro todos, temos que anticiparnos. Bueno, nós fixémoslo no seu momento, nós presentamos unha moción en Vilagarcía hai 2 anos na que pedíamos unha serie de medidas de cara á transición enerxética e o Partido Socialista votou en contra desas medidas, non? Esta moción era unha moción moi ambiciosa, pedía moitas cousas, entre elas que se instalaran, por exemplo, placas solares nos edificios municipais. Despois, meses máis tarde, nos reúnen aos centros educativos para decirnos que nos temos que apretar o cinturón para aforrar enerxía, cando precisamente ten que ser o Concello o que ten que dar exemplo e o que ten que empezar facendo o traballo dende dentro, non? Ademais, esa transición enerxética nos pode axudar tamén a acabar coa pobreza enerxética. Entonces, hai que poñernos a traballar xa e despois utilizar materiales, pois eso, moito máis sostibles. O formigón non é precisamente o material máis sostible. E as zonas verdes pero con árbores que nos axuden tamén a regular esa temperatura, a ter zonas de sombra e a combatir o cambio climático. Alberto Varela. Ben, dende logo Vilagarcía ten bastantes máis árbores que cando nos chegamos, porque se habilitaron, por exemplo, axudas ás comunidades de montes, las que se levan dados, aínda que non sexa competencia directa ao Concello, 340.000 euros nestes anos, pero que hai un modelo de cidade que está defendendo que as persoas temos que estar primeiro e que utilicemos o vehículo privado o menos posible, e con eso se reduciron 831 toneladas de emisións de CO2 ao noso medio ambiente, a nosa cidade, pero que ademais se levan cambiadas unha parte moi importante da nosa iluminación do Concello, coa renovación das luces LED, o que provoca ademais unha reducción dun 21% do noso consumo. Se levan cambiadas máis da metade das bombas de saneamento e 4 kilómetros de tubaxes no noso Concello para evitar que non teñamos ningún tipo de verquido ao mar. E se traballa con outras administracións con fondos europeos para que este en marcha esa ampliación da depuradora. Se está traballando tamén ubicación en edificios municipais, como pode ser a Praza de Abastos, de placas solares, e xa se está traballando tamén para a instalación de puntos eléctricos na nosa cidade. Creo que aqueles que sosteñan que Vilagarcía non está implicada, que a nosa cidade non está implicada co cambio climático, son precisamente aqueles que están cuestionando todos os días un modelo de cidade como noso, pensado para as persoas e pensado tamén para fomentar, por exemplo, o transporte colectivo. Eso sí, aí sí que nos gustaría que nos botaran a man, non a Vilagarcía, senón a todo o contorno salnés, a toda a comarca do Salnés, e mellorar o transporte colectivo, o transporte a autobús, que aceptaran as alegacións que se presenta ao plan de transporte, porque é unha responsabilidade da Xunta de Galicia e ata agora non o conseguimos, esperamos conseguirlo no seguinte mandato. Pois precisamente toca o Partido Popular. Bueno, yo quería preguntarle si los árboles, entre esos que usted cuenta, todos esos cientos de árboles, van los camelios que se colocaron en Rubianes, debajo de los plátanos, en donde están mirrados. Para eso casi es mejor que no colocarlos, porque eso es tirar el dinero y es, la verdad, que es muy penoso. Nosotros también pensamos que, bueno, pues que es otro momento, otra situación y que tenemos que mirar hacia el futuro. Si decimos que, por ejemplo, en Fesdega es un sitio muy bueno, en su explanada, para colocar puntos de recarga para los coches eléctricos. Nos parece que tiene que estar, es lo que va a hacer falta y es en lo que tenemos que estar. Incluso, está claro que nos hace falta conseguir y poner más autobuses, más líneas, para que nos den más movilidad, consumamos menos, haya menos polución, todo eso nos hace falta. Hay sitios, como es el Concello de Ames, competencia de la Xunta de Galicia, sitios como el Concello de Ames, en donde con los fondos europeos
han puesto un servicio de un autobús que va por las parroquias, lo pone el Concello. Los fondos europeos valen para todo y para todos. Señora Granja, usted siempre que tiene que elegir entre defender a la Xunta de Galicia y Santiago o defender a Vilagarcía, siempre elige la Xunta de Galicia. Y usted siempre que tiene que atacar, nunca ataca hacia arriba. Usted nunca se le ocurre pensar que tiene un jefe en un gobierno que es de su partido, al que tiene que ir a pedirle cosas, con el que tiene que hablar. Usted solamente, pues mire, dígale también a los vilagarcianos que la depuradora, que es competencia del Concello, la va a hacer los 30 y tantos millones de euros, los va a poner la Xunta. Los fondos europeos que consiguió el gobierno del Estado para este país en este momento, los fondos de Next Generation de recuperación que consiguió el gobierno del Estado, ¿ve cómo me da la razón? No. Parte de Portero estaría ben que comezase a obra en algún momento, porque si como os parques de Tormenta, que se pusieron as balas, pero nunca empezou a obra, pois tenemos ese problema. Tócalle o BNG. Ya se me acabou el tiempo. Xa lle rematou o tempo, sí. Tócalle o BNG. Chegar a acordos coas comunidades de montes para reforestar con especies autóctonas a nosa contorna está moi ben, pero iso non rebaixa as temperaturas no verán no centro dunha cidade. O que a rebaixa, o que fai unha cidade máis sostible é o verde no espazo urbano. Como dicía antes, o confinamento e as medidas restrictivas foron as que nos deron ese golpe de realidade da necesidade que había de dotar de zonas verdes próximas. Zonas verdes con especies axeitadas, que non acaben sendo especies raquíticas, que sufren as inclemencias do tempo e que non están nada adaptadas aos espazos que lles damos, sexa pequenas macetas, sexa a ubicación. Falábamos tamén, por aquí xa falou da depuradora. Quen entende de mar, quen entende da ría, sabe que moitas veces os parámetros das nosas augas na praia de Compostela teñen moito que ver coa depuradora, con unha depuración inaxeitada. Nós estamos a favor de intervencións como a creación de novas sendas verdes, como unha actuación xa perentoria que no Parque da Coca, do cual propoñemos un parque etno-natural, e a creación dun cinto de parques forestais a semellanza do que sucede xa ahora mesmo coa nosa veciña Pontevedra. Unha vila na que os ríos e regatos non sexan maltratados, que o río do Conde xe de ser unha canle, unha acequia e teña verdadeira saída ao mar, e ser tratado como é debido, na que as nosas praias deixen de ser areais maltratados pola desida das administracións, a empezar pola municipal. Bueno, pois ainda temos tempo para unha rolda máis. Propoño agora falar de transparencia e participación cidadá. En primeiro lugar, a candidata de Podemos, Marea Dávila. Ben, pois como decía ao principio, non? Nos creemos que a participación cidadá é importantísima e falaba antes dos procesos de escoita, non? Nos propoñíamos un plan integral de cuidado das parroquias donde os veciños e veciñas nos poidan contar cales son as súas necesidades. Propoñíamos tamén volver a abrir as oficinas municipais de Carril e de Vilaxoán e facer unha oficina itinerante polo resto das parroquias. Como decía, temos que ser un concello aberto e temos que ser un concello que axude, que traballe pola veciñanza. Por exemplo, en Vilagarcía hai un problema de vivenda e creo que o concello, aínda que non sexa o que tenga as competencias directas, non, ten que apostar por solucionar ese problema. Nos propoñemos facer un parque público de vivenda en Alugueiro, aproveitando os terreos que ten a Sareb en Vilagarcía e aproveitando tamén as antigas naves de Renfe. E creo que eso é importante, que o Concello se poña a traballar para conseguir paliar ese gran problema que temos en Vilagarcía. Falábamos antes tamén de políticas sociais e creemos que na página web do Concello debe ser unha página web na que os usuarios poidan entrar e poidan ver cales son as prestacións e os recursos ás que teñen dereito e tamén simplificar os trámites. Eso pasa tamén por ter máis persoal en servicios sociais. Imos con Alberto Varela. Ben, eu non podo acabar este bloque de política social sin falar, como decía, que políticas sociais tamén é dotar de infraestructuras aos cidadáns. Eu creo que non sei cal é a razón, pois porque o resto das formacións, e principalmente neste caso o Partido Popular, pois repito a súa responsabilidade, por que non respaldaron a construción dun novo centro de saúde da nosa cidade, políticas sociais e infraestructuras e dotar dunha nova biblioteca,
a Vilagarcía, que aproveitar ademais a antigua biblioteca pois para facer un lugar de encontro de asociacións culturales e sociais, é unha biblioteca de educación infantil. Habilitar tamén, por certo, tamén pasou que cando puxemos en marcha unha escola infantil en Vilagarcía, en Vilaxoán, que sempre que falamos de descentralización de servicios, pois está en Vilaxoán, porque non había unha en Carril, outra no centro, e non había en Vilaxoán. Novamente o Partido Popular tamén votou en contra da instalación dunha nova escola infantil que gracias ao empeño do goberno de Vilagarcía, pois agora están ali moitos nenos e nenas de Vilagarcía, entre eles a miña, pois poideron estudiar ali na zona de Vilaxoán. Esos son políticas sociais, por eso estamos propoñendo tamén un plan de vivenda nos cuartéis, nos terreos da Guardia Civil, unha vez que se reformen esas vivendas, poidendo quedar os axentes que queiran, pero para os máis xóvenes que poidan ter ali un plan de vivenda como primeira fase, ou por eso estamos falando tamén da consecución de algo que foi importante, porque se conseguiu a moi bo precio, que foi a Casa Jaureguizar, para facer un centro social de encontro dos nosos maiores. Hai 4 anos, e volvemos a repetir. Bueno, pois entra a súa intervención o candidato socialista en cuestións de benestar. Vemos por onde tira agora a candidata do PP. Bueno, pues yo voy a hablar de que nosotros tenemos pensado, visto el problema que tenemos con la ciudadanía, un punto de escucha, que le llamamos PEC. En ese punto de escucha queremos que todos los vilagarcianos se encuentren, visto que todo lo contrario a lo que tenemos ahora, que es alejamiento, nosotros buscamos la cercanía. Y para eso pensamos que un punto que esté colocado en el concello, en donde la gente pueda ir para que se les ayude a cubrir una instancia, para que se les ayude a saber pues qué día hay la recogida de voluminosos, todo eso es necesario, ese contacto directo, en donde se le dé respuesta en 72 horas. No puede ser que una persona meta por registro y pasen meses y meses y no tenga respuesta. Ya no es solo a los grupos políticos los que no tenemos respuesta de todo lo que pedimos, sino que también los ciudadanos no saben qué pasó con sus papeles. Bueno, pues nosotros queremos ese punto de escucha, aparte de que lo queremos llevar también por todas las casas de cultura, para que así pues los que no puedan desplazarse al centro encuentren un sitio para que una vez a la semana, una vez tengan ese punto de escucha para ellos sentir y poder sentirse cerca, sentirse parte de Vilagarcía y no sentirse alejado. Eso es lo que nosotros queremos. Y también nos interesa decir que nosotros proponemos que una vez al año hacer un pleno de transparencia, en donde digamos y le expliquemos a todo el mundo en qué se han gastado los dineros. Pero claro, no con los presupuestos que son mucho más complicados. No, no, no. Esto fue lo que hicimos, esto fue lo que gastamos, explicarle perfectamente a todo el mundo de dónde sale el dinero e a dónde va. Ainda temos pendente escoitar o BNG e a Esquerda Unida, primeiro o Bloque. Ben, a día de hoxe non se entende como a cidadanía aínda non pode acceder en tempo real aos plenos cando hai a tecnoloxía suficiente para realizalo. Tampouco se entende que o alcalde non teña tempo para recibir persoalmente aos cidadáns, podendo realizar algunha cita. Si observamos que en este período electoral sí que ten tempo para sair en xornais atendendo aos cidadáns, en Instagram, en todo tipo de redes sociais, contestando a preguntas e demandas. Botas en falta ese mismo interese nos últimos 4 anos. 4 anos nos que o goberno pois non foi quen de tender a man aos partidos da oposición, non foi quen de escoitalos, de chegar a puntos de encontro máis alá daqueles que son perfectamente asumibles por calquera dos grupos municipais. Parecíamos que éramos un estorbo. Os cidadáns teñen dereito a participar, teñen dereito á transparencia, a recibir noticias en tempo e forma accesibles. A página web está obsoleta, a página web do Concello. Falta xestión democrática que escoite a cidadanía. E antes, cando falábamos do mundo rural, que lles afecta enormemente en certas actuacións, botas en falta un orzamento participativo na que a cidadanía, en este caso nomeadamente do rural, pero tamén en outras actuacións que se realizan na vila, teña a súa posibilidade de ser escoitada. Completamos con Esquerda Unida. Bueno, a verdade é que parece que o señor Alberto Varela sea a primeira vez que se presente, porque todos son promesas de cousas e se esquece que leva gobernando 8 anos. A Casa Jaureguizar se leva abandonada
moitos anos sin que fagan nada, e se acordan agora en campaña electoral. O balneario da Praia de Compostela é lamentable o estado no que se atopa, e agora chega a campaña electoral e van a prometer o mesmo que prometeron fai 4 ou fai 8 anos. E cando fala do centro de saúde, me gustaría falar de que está sin facer. Xa veremos cando se fai e como se fai. E o problema da saúde en Vilagarcía son os profesionais, a falta de profesionais. E neso vostede vendeu a súa alma porque se faga o centro de saúde onde vostede quería. E xa veremos que pasa despois co centro de saúde e sobre todo cos profesionais. Pero se falamos de transparencia, Vilagarcía ten un grave problema, que é a falta de equidade. Para que alguén lle regle un servicio, non hai un proceso reglado para que sepas cando te contestas. Depende directamente de que teñas o teléfono ou non de alguén do goberno ou de alguén do equipo, digamos, que é encargado de resolver o problema. É un modelo do século XIX. Non pode ser que para que me arregle un problema diante da miña casa dependa de que consiga o teléfono do encargado de obras ou o teléfono do concelleiro de turno. Debe haber un procedimento que permita que iso sea inmediato e que tú sepas cando te teñen que contestar e en que criterio. Nos propoñemos unha app que poña encima de esas situacións, pero como vai a facer eso coa cidadanía se é incapaz de contestar en tempo e forma os escritos da oposición? O noso grupo ten máis de 50 escritos sin contestar, non é que sin contestar, de cousas tan fundamentais como as contas e demais. E a falta de transparencia é tal que os últimos datos que temos a Corporación Municipal é a liquidación do orzamento de 2021. Ni siquiera coñecemos a liquidación do orzamento de 2022, por certo, un orzamento de máis de 36 millóns de euros que descoñecemos onde se gastou porque non se entregou a liquidación do orzamento. E iso é algo que demostra a falta de talante, de democracia e de transparencia do goberno de Alberto Varela. Bueno, pois chegado este punto, imos xa coa derradeira mensaxe dos candidatos aquí presentes, o minuto final, un minuto para cada un deles, unha mensaxe, lembrolles, en positivo e sen críticas ou acusacións, por favor, aos seus adversarios políticos. Nesta parte do programa arranca a candidata de Podemos Marea da Vila, ten vostedes 60 segundos, aquela cámara. Ben, pois durante este debate escoitamos falar moito dos problemas de Vilagarcía, pero eu quero aproveitar este minuto para falar da Vilagarcía que faremos. Unha Vilagarcía ao xeito das persoas que viven no rural e ao xeito das persoas que viven no centro. Unha Vilagarcía con emprego, con dereito a vivenda, onde os nosos mozos e mozas teñan un sitio para poder construir o seu proxecto de vida. Unha Vilagarcía verde, porque non hai planeta B e porque non queremos un plan B para Vilagarcía. Unha Vilagarcía que nos coide cando sexamos maiores e que coide de quen nos coida. Unha Vilagarcía que innove, que aproveite todo o seu potencial e que se convirta na cabeceira dunha comarca próspera e con futuro. Unha Vilagarcía diversa, na que todas teñamos a liberdade de ser e de sentir. O vindeiro 28 de maio, o voto útil para Vilagarcía é o voto a Podemos Marea da Vila, por unha Vilagarcía con xeito. Gracias, señora Fernández. Minuto final para o candidato de Esquerda Unida, 60 segundos, aquela cámara. Este domingo chegou o momento. Chegou o momento de decir basta xa a unha política de absolutismo que deixou fora a mitad de Vilagarcía. Si queres unha Vilagarcía que acabe ca discriminación entre o rural e o centro, si queres que unha Vilagarcía que non agache os seus problemas detrás do cemento, sino que sexa capaz de atender os problemas reais da xente, o emprego, a vivenda e os servicios sociais, sobre todo para as persoas mozas e para a terceira idade, desa oportunidade. E a única forma é rochar coas maiorías absolutas e coas marcas blancas que garantizan novas maiorías absolutas. Para iso, o único voto útil este domingo é o voto a Esquerda Unida, que vai a fiscalizar e vai a propoñer un goberno distinto, que ocupe os nosos cartos nas cousas que fan falta. Vivenda para todos, emprego para todos, servicios sociais para todos e para todas. Gracias, señor Fajardo. Minuto final para o candidato do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela cámara. Este vindeiro domingo 28 se nos abre a oportunidade de tomar unha decisión que vai ser importante para os vindeiros 4 anos. Tras estas semanas, todas as candidaturas fomos ofrecendo á cidadanía os nosos proxectos para que escollesen, para que avisen cal era máis viable. O escenario xa se vai clarificando, con independencia do que digan as enquisas. Podemos escoller entre reforzar unha maioría absoluta dun goberno autocomplacente que non escoita, que fai oídos sordos as críticas, que se prega en banda, que ignora os cidadáns, ou apoiar a un BNG que desde a esquerda supón a escoita á veciñanza e propostas realistas fora de receitas milagreiras e promesas difíciles de cumplir. O modelo municipal do BNG é un modelo solvente e contrastado, un modelo valorado positivamente mesmo por aqueles que non teñen no horizonte político o BNG nin o nacionalismo. Por iso apelo a ese voto da cidadanía que está indecisa, que ten as súas dúbidas, desa cidadanía que está disconforme coa política errática e coa política de maioría absoluta destes 4 anos, que fixo oídos xordos ás peticións da cidadanía para que confíen este domingo no BNG. Imos co minuto final da candidata do Partido Popular, 60 segundos, aquela cámara. Todos los que me conocéis sabéis de mi orgullo y devoción por esta ciudad y os voy a hablar desde el corazón.
Di este paso porque quiero que mi ciudad vuelva a ocupar el lugar que le corresponde. Voy a dar todo de mí para acabar con este abandono que está llena de hormigón y está cerrada, una ciudad cerrada al futuro. Después de este debate vais a tener que elegir entre más de lo mismo o un gobierno responsable, abierto a escuchar y con sentidiño. Me comprometo a trabajar sin descanso para conseguir una Vilagarcía global en la que todo el mundo, vivas donde vivas, tengas tu espacio, porque yo sé que existe el rural. Una Vilagarcía cómoda y segura, una Vilagarcía en donde el comercio, las plazas, los de abastos, el mercado, se mejore, todo ello para mejorar, porque no nos podemos permitir 4 años más de espaldas a la ciudad, porque el Partido Popular es la única alternativa real a este gobierno socialista. Si concentramos el voto Granja, en mi proyecto, imos voto Partido co Popular. minuto final do candidato á reelección polo Partido Socialista, 60 segundos, aquela Cámara. Vilagarcía é unha cidade acolledora, atractiva, emprendedora, cómoda. É unha Vilagarcía que está en crecemento, unha Vilagarcía que progresa, crecendo en poboación, con máis emprego, con máis xuventude. É unha Vilagarcía da que estamos moi orgullosos todos os vilagarciáns. Somos un equipo con experiencia de xestión, recoñecido e recoñecible. Por eso volvemos a pedirvos a confianza para seguir progresando, para que ter cada vez unha Vilagarcía mellor. Pois moitas grazas, señor Varela, e grazas aos 5 por participar esta noite neste Contrastes que dedicamos ao Concello de Vilagarcía. Marchamos, non sen antes lembrar as citas que aínda temos pendentes. Mañá xoves vai ser a quenda do debate final, o Contrastes Pontevedra, un debate ben completiño con 6 aspirantes á alcaldía da Boa Vila, e o domingo xa saben, Contrastes a noite decisiva, un programa especial en directo dende as 8 da tarde, facendo pois o seguimento de toda esa xornada electoral, moi atentos a todo o que vai pasar nos 30 concellos que son protagonistas aquí en Canal Rías Baixas, a toda a cobertura que imos facer para as comarcas de Pontevedra, o Salnés, Caldas, o Barbanza, Muros e Noia, tamén buscando esas primeiras reaccións e tamén esa primeira análise do que vai ser o novo mapa político das nosas comarcas. Por certo, tamén durante a xornada do domingo, un segmento especial en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais dende primeira hora da mañá. Graciñas, boa noite.